O parlamentario socialista Vicente do Casar vende manifestar o apoio dos socialistas galegos á Iniciativa Legislativa Popular para a recuperación do programa Preescolar na Casa, impulsada por un colectivo que reuniu máis de 20.000 sinaturas. Do Casar salientou a labor que estivo facendo este programa educativo durante máis de 35 anos, contando coa mellor valoración tanto dos usuarios como das institucións que ao longo do tempo teñen colaborado con Preescolar na Casa. Para o portavoz de Educación Socialista, na decisión de deixar de apoiar esta iniciativa educativa trátase de utilizar a crise para facer un axuste de tipo ideolóxico. Para os socialistas, Preescolar na Casa supuxo unha experiencia de atención á infancia orixinal, pioneira e vertebradora e 100% autóctona. Do Casar lamentou que os responsables de deseñar a política socioeducativa deste país non entenderan este modelo educativo, considerado un referente fora de Galicia e aquí tildado de caduco e obsoleto. As críticas socialistas incidiron tamén na confusión de competencias que existiu entre os departamentos de Traballo e Educación, asunto que a xuízo de Do Casar influiu na decisión para a supresión deste servizo. O parlamentario condenou en comparecencia da titular de Traballo Beatriz Mato durante o debate da iniciativa e instou ao titular de Educación Jesús Vázquez a corrixir esta diversificación da política socioeducativa na conformación do novo Executivo. O voceiro socialista engadiu que atender a infancia é unha recomendación expresa do Comité de Dereitos do Neno das Nacións Unidas, que esta primeira etapa que cubría o programa é primordial no desenvolvemento dos nenos, que investir en servizos na primeira infancia implica menos gasto futuro para atallar situacións conflictivas máis adiante. Vicente do Casar condenou en nome do Grupo Socialista a perda da oportunidade de rectificar e ter en conta a opinión de miles de galegos.